Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información hoxe, xoves 18 do mes de xuño, na radio, na televisión municipal de Cerceda, se nos queren seguir tamén en internet, en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube, TV Cerceda. Hoxe teremos o remate deste informativo, unha conversa co alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, que se achegou nos nosos estudios e falamos de temas que seguro que lle van a interesar. Hoxe falaremos tamén das festas en Queixas esta fin de semana, os últimos días para comunicar as fogueiras do San Xoán. Tamén haberá festas en Xesteda ou San Pedro dentro de 2 fins de semana e tamén de un xantar veciñal que farán en Encrobas. A Asociación de Veciños A Baixa organiza unha excursión a que se poden anotar e está aberto o plazo para solicitar axudas á escolarización. Falaremos de a piscina municipal da Silva que abre este sábado. Tamén a semana que ven hai unhas probas das sereas da presa de San Cosmade, falaremos da escola infantil, falaremos dos cursiños de natación que hai que formalizar a plaza agora, e tamén da ITV de maquinaria agrícola que se poderá pasar o mes que ven na Silva, e tamén de uns talleres de saúde que organiza o Concello. Saberemos máis que poden facer para anotarse. Tamén do programa de Benestar en Balneario, do Inserso e de un torneo de fútbol internacional que haberá de fútbol base, Alevín e Benxamín en Cerceda esta fin de semana. Tamén a semana que ven hai recollida de lixo voluminoso porta a porta, último venres de mes. En canto tempo para mañán, seguiremos con un tempo anticiclónico, aínda que refrescando, porque as néboas seguirán facendo acto de presencia pola mañá. Este próximo sábado, 20 de xuño, hai festas en Queixas. A Comisión de Festas de Queixas preparou o cartel das súas festas na honra Virxen do Carmen deste sábado, día 20. Comenzará a 1 da tarde coa misa na honra precisamente a Virxen do Carmen. Logo ás 2 da tarde hai sesión vermú co dúo Deluxe e a partir das 10 da noite estará a verbena co dúo Deluxe e a orquesta Alianza. Eso todo en Queixas, no campo da festa da Veleira, con festas na honra Virxen do Carmen este sábado, 20 de xuño. Lembren, toda a tarde, dende a 1, que é a parte, en este caso relixiosa, camisa, ata a sesión vermú, que comenzará a partir, xa saben, como dixemos, comenzará a partir das 2 da tarde e logo habrá as 10 da noite verbena. E as fogueiras do San Xoán, pois xa están preparándose de cara ao próximo mércores. Pois ben, todos aqueles que queiran solicitar as cachelas, as fogueiras, aqueles que queiran realizar as fogueiras teñen que comunicalo previamente, teñen que dar unha persoa responsable e o lugar onde se vai a facer, hai que comunicalo. E mañán é o último día, mañán venres ata as 12 do mediodía é o último día para comunicalo no Concello de Cerceda. Poden comunicalo por correo electrónico na dirección medio.natural@cerceda.es, por teléfono pola mañán no 88104 67 76. Mañán ás 12 remata o plazo. Logo, fora de esa data, se queren facer a fogueira fora da noite do San Xoán, terán que pedir permisos de queima no 012. En Xesteda tamén haberá festas o sábado 27 na honra ao San Pedro. O sábado 27, na honra do San Pedro, en Xesteda hai misa solemne a 1, logo actuará o grupo O Son do Fol, e na sesión vermú estará a cargo do trío Alborada. Ás 11 da noite estará a verbena a cargo do trío Alborada e do dúo Deluxe, eso en Xesteda, o 27 de xuño, San Pedro, festas en Xesteda. Máis actos festivos, a Comisión de Festas de Encrobas organiza un xantar veciñal. O próximo domingo 5 do mes de xullo, 5 do vindeiro mes de xullo en Pontoxo, en Encrobas, a Comisión de Festas organiza un xantar veciñal. Xa se poden ir anotando os interesados. Haberá pulpo a fartar, churrasco, postre, café e chupito.
Precio para os adultos 39 euros, nenos ata 12 anos, 18 euros e gratuito ata 6 anos. Hai de plazo para anotarse ata o día 30 deste mes de xuño con calquera dos membros da Comisión de Festas. A Asociación de Veciños A Baixa de Cerceda organiza o sábado día 1 de agosto unha excursión polas Rías Baixas, unha excursión anual que organiza a Asociación de Veciños A Baixa. Van a visitar a Illa de Ons, visitarán ou xantarán no Hotel Europa en Cambados e visitarán a Feira do Albariño, ali mismo en Cambados. Pola tarde visita o Mosteiro de Armenteira, precio de 65 euros con todo incluído. Hai só un autocar, por lo tanto deben darse presa para inscribirse, poden facelo no teléfono 659 487 897 ou con calquera membro da Xunta Directiva, con Óscar, con Alicia ou con Monse. Están a tempo de solicitar as axudas á escolarización. O Concello de Cerceda volveu a convocar unhas axudas municipais para a escolarización para o próximo curso escolar 2026-2027. Foron publicadas estas bases que poden consultar na web municipal ou no rexistro na planta baixa. Teñen de plazo para solicitala ata o vindeiro 22, ata o vindeiro martes teñen de plazo para solicitar estas axudas nas que se subvencionan para ou van destinado a alumnos matriculados en centros de educación infantil no segundo ciclo, primaria, secundaria, bacharelato, ciclo formativo, grao básico ou grao medio. Se subvencionan gastos derivados de libros de texto, material escolar ou vestuario básico. Si queren ter máis información ou tramitalas, tamén poden dirixirse ao Departamento de Servicios Sociais no teléfono 981 68 60 68. Este sábado que ven, día 20, abre a Piscina Municipal da Silva. A Piscina da Silva, que abre este sábado, día 20, vai abrir todos os días ata o 6 de setembro de 2:30 da tarde ata as 8:30, de 2:30 a 8:30 ata o 6 de setembro, dende este sábado que ven, abre a Piscina Municipal da Silva. Decirlle que este ano se vai aplicar unha tasa de 2,5 euros por día de uso na piscina da Silva. Ata agora foi sempre gratis, pero a partir desta temporada 2,5 euros o día a piscina municipal da Silva. Quedan exentos de pagar esta tasa aquelas persoas que demostren estar censadas no Concello de Cerceda, que se lles entregará un carné de acceso específico. Falamos agora da proba das sereas da presa de San Cosmade. O próximo xoves, día 25 deste mes de xuño, ao longo da tarde, en concreto ás 5 da tarde, se vai a realizar unha proba das sereas da presa de San Cosmade, que no caso de producirse un incidente grave, actuaría como elemento de aviso á poboación. Esta proba vai a servir para avaliar o seu correcto funcionamento, así como para dar a coñecer o seu son aos veciños. Mais aló destes sinais acústicos, a actividade dos veciños non se verá afectada. Poden continuar cas súas actividades habituais porque non deixará de ser un simulacro na presa de San Cosmade. Mais temas, falamos agora da Escola Infantil Os Pillabáns, porque ata que remate este mes de xuño teñen de plazo todos aqueles os que lle foi concedida unha praza para formalizar a matrícula. Así que xa saben, todas as persoas interesadas que lles foi concedida unha plaza teñen ata que remate este mes, ata o día 30 de xuño, para no rexistro do Concello, na planta baixa ou por sede electrónica, formalizar a matrícula. Mais temas, tamén hai que formalizar a matrícula, formalizar a praza nos cursiños de natación. Ata que remate tamén este mes de xuño, ata o día 30 de xuño, teñen de prazo para inscripción e formalización da praza nos cursiños de natación. Tanto todos aqueles que manteñan a praza como aqueles que solicitaron praza nova, teñen agora que formalizala. Hai que facelo tamén no rexistro do Concello, na planta baixa do Concello polas mañás ou pola sede electrónica.
E a ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar na Silva a finais do mes que ven, en concreto os días 27, 28, 29, 30 e 31 de xullo, no campo da Feira das Nenas da Silva, se poderá pasar a ITV de Maquinaria Agrícola. O Concello de Cerceda organiza uns talleres de saúde que van a ser na semana que ven e na próxima. O Concello de Cerceda organiza 2 talleres de saúde para aprender a coidarnos mellor. O primeiro taller terá lugar o próximo venres 26 deste mes de xuño, nunha sesión na que se aprenderá a tomar a tensión arterial, medir os niveis de azúcar e identificar posibles síntomas de enfermedade. A formación vai a continuar despois o luns 29 de xuño cunha segunda xornada centrada na atención a persoas vulnerables, recoñecemento de sintomatoloxías, prevención de accidentes e cuidados básicos específicos. Ambas as 2 xornadas se celebrarán a partir das 10 da mañá no Viveiro de Empresas de Cerceda. As persoas interesadas poden inscribirse chamando o teléfono 881 98 15 53, que é o teléfono do Viveiro de Empresas. Son xornadas gratuitas. E a Xunta de Galicia volveu a poñer en marcha o programa de benestar en balnearios. Teñen agora de plazo para poder anotarse aquelas persoas que soan utilizar. Son estadías de 10 días en réximen de pensión completa, é dicir, aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia en quendas que irían do 15 de xullo ao 31 de decembro deste ano. Vai dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55 e o prazo de inscripción vai a rematar o 27 deste mes de xullo. Se queren ter máis información ou que lle axuden a anotarse, poden facelo nos servicios sociais. Poden pedir cita no 981 68 60 68. E por outra parte, o Inserso abriu o prazo para anotarse para disfrutar tamén das vacacións do Inserso. En este caso, o prazo está aberto agora para as novas incorporacións ao Inserso. Todas aquelas que xa solicitaran noutras campañas xa non teñen que anotarse, xa lle chegará a información aos seus domicilios. As novas incorporacións que sepan que ofrecen estancias de 10 e 8 días, por exemplo, na península, en zonas costeiras ou en estancias en zonas de illas, como poden ser os archipiélagos Canario ou Balear. Tamén hai rutas de turismo de escapada, de natureza ou nas cidades. Os precios oscilan entre os 132 euros para as escapadas a capitais de provincia ou ata 564 euros con suplemento por temporada alta nas illas Canarias. Se mantén aínda a tarifa reducida de 50 euros por plaza para aquelas persoas que non teñan recursos. O Inserso insiste en que este programa, ademais de fomentar a vida activa, tamén axuda a xerar e manter o emprego nesas zonas turísticas. Esta fin de semana hai un torneo de fútbol internacional. Cerceda vai acoller un torneo de fútbol base esta fin de semana nas instalacións deportivas do Roxo, nas categorías Benxamín e Alevín, e que será este sábado e domingo, sub-9 e sub-11, donde haberá ademais equipos significativos de Portugal, como pode ser o Porto, como pode ser o Sporting de Braga ou Vitoria de Guimaraes, pero tamén estará o Celta de Vigo, o Deportivo da Coruña, o Real Oviedo, entre outros. Tamén equipos de Carballo, Luís Calvo Sanz, equipos da Coruña, estará tamén o noso equipo, o Clube Atlético Cercedense. As entradas están á venta na web tadisport.com ou poden acadalas aí mismo ao chegarse ao recinto. Haberá comida, xeados, cantina e sorteo e premios durante toda a fin de semana. Un torneo, insistimos, que organiza a empresa Tadi Sport en Cerceda esta fin de semana. Por último, recordámoslles por último que o venres da semana que ven hai recollida de lixo voluminoso, ser último venres de mes. O Concello de Cerceda presta este servizo de recollida de residuos voluminosos que non se poden depositar nos colectores da rúa. A recollida realízase os últimos venres de cada mes. O venres 26 corresponde e deberán depositarse o día anterior, antes das 7 da mañá. Queda totalmente prohibido
depositar residuos voluminosos con máis antelación. Para facer uso deste servicio deben chamar os teléfonos da empresa concesionaria, que son o 981 69 30 72 ou o teléfono móvil 616 16 71 31. Aí deben indicar o lugar e a cantidad de lixo que van a depositar. Por último, en canto ao tempo, para mañán, durante toda a xornada, teremos certo alivio térmico, xa que predominará a chegada dunha masa de aire atlántica máis fresca con brétemas costeiras e néboas en zonas do interior, que logo pola tarde van a dar paso a ceus pouco despexados ou pouco anubrados ou con algunhas nubes de tipo alto. Decir que as temperaturas van a sufrir un lixeiro descenso e os ventos sopran do oeste-suroeste frouxos en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo. Mañán voltaremos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.